Bienvenidos a Vía V. Como ven, un día más hemos trasladado las cámaras de Vía V fuera de nuestro plató, en el que habitualmente realizamos nuestro programa, para trasladarnos a un enclave muy especial. Nos encontramos en la fachada del monasterio de Oseira, este edificio construido hace 8 siglos por aquella primera congregación de monjes benedictinos que encontraron en este enclave de la provincia de Ourense el mejor de los emplazamientos para desarrollar su actividad monacal. 8 siglos después, como les decía, Vía V ha decidido trasladarse hasta aquí para entrevistarse con un ourensano muy especial. Se trata de José Rodríguez Carballo, uno de los hombres más próximos en estos momentos al Papa Francisco, probablemente el gallego que en estos momentos ostenta una responsabilidad mayor dentro del Vaticano. José Rodríguez Carballo se encuentra hoy en Oseira para recibir un premio muy especial, el premio Ourensanía, que hace 3 años instituyó la Diputación de Ourense. Hablaremos enseguida con el padre Rodríguez Carballo, pero antes vamos a aprovechar nuestra estancia aquí para conocer un poco mejor esta joya de la arquitectura religiosa gallega. Bueno, nos encontramos en una de las joyas arquitectónicas de Galicia, de la arquitectura religiosa, y nos encontramos con el padre Luis en uno de los claustros del monasterio de Oseira. Muy buenos días. Efectivamente, buenos días. ¿Dónde estamos, Un placer atenderle. padre Luis? Estamos en estos momentos en el patio de los caballeros, el patio más moderno, entre comillas, del edificio del siglo XVII, una construcción que se lleva a cabo en un momento de esplendor del monasterio y que se le denomina el Palacio Abacial. Ya solamente el nombre define un poquito qué es lo que pretende en aquel momento, y es una situación, diríamos, de apogeo del monasterio, una situación en que sociológicamente el monasterio ha alcanzado su clima, su cenit, hay una gran población monástica y naturalmente se construye un edificio a tenor del Escorial de Madrid, con su solución de palacio monasterio. Claro, porque efectivamente se conoce al monasterio de Oseira como el Escorial gallego, es una de las denominaciones. Sí, es una de las denominaciones que se le da. Hablaba de que es la época de mayor esplendor del monasterio, pero vamos al origen. ¿En qué año se construyó el monasterio de Oseira? El edificio no se puede decir en qué año se construyó porque es una construcción que dura varios años, ¿no? En el 1130 comienza la edificación y en 1148 se hace la consagración de la iglesia. ¿Cuántos años lleva usted aquí, padre Luis? 40. 40 años. Y en estos 40 años habrá visto de todo por aquí, Pues ¿no? sí, efectivamente, he visto de todo. Entre otras cosas, todo el proceso de rehabilitación ingente, que supongo que también se rehabilita una zona y ya se está cayendo la de al lado, porque Sí. ¿de qué superficie estamos hablando? Son 43.000 metros cuadrados. 43.000 metros cuadrados, partiendo de una situación prácticamente de ruina. Después de la desamortización, el monasterio se abandona y prácticamente se destruye. Fue desolador el ambiente que me encontré cuando llegué al monasterio. Yo vine de turista y me fascinó el impacto plástico que me supuso un edificio con este gigantismo, con este algo verdaderamente fascinante, ¿no? Me fascinó. No obstante, la realidad cotidiana y funcional pues fue realmente tan impactante al encontrarme ruinas que viví durante casi 30 años, ruinas, ¿no? Hoy el edificio es espléndido, está magníficamente rehabilitado. ¿Cómo es el día a día aquí, padre Luis? Cuéntanos un poco una jornada estándar. Un monje en Oseira se levanta oficialmente a las 4 de la madrugada. 4 de la madrugada. Oficialmente. Privadamente a la 1, a las 2 de la madrugada, porque es la hora de oración. ¿Pero cuándo duermen? De noche. ¿A qué hora se acuestan? ¿A qué hora se retiran? A las 10:30. A las 10:30. A las 10:30, o sea, a las 4 de la madrugada se levantan y un poco como Eso que a es. partir de ahí, ¿qué sucede? Eso es. A partir de ahí pues comienza la oración oficial de la iglesia, lo que es el oficio eclesial, ¿no? Comenzamos el coro, la vida coral, con unos oficios que son de cantos, recitación de salmos, etcétera, etcétera. Es un oficio que se mantiene durante 7 veces al día, la comunidad se reúne en el coro 7 veces al día y rezamos el oficio coral de la iglesia, ¿no? El oficio canónico. O sea, una persona que quiera venir aquí a pasar una temporada de retiro, ¿qué tiene que hacer? Primero, supongo que tienen que ser hombres o pueden venir mujeres. No, está abierto hoy en día. Mujeres y mujeres hombres. y matrimonio, sí. ¿Y cómo es un poco el proceso? Solicitar la plaza. Se solicita la plaza por teléfono, el hospedero recibe la solicitud, se le otorgan los días que pidan, máximo 7, mínimo 3, ¿no? Y el huésped ya pues viene pues con una recepción total. Hay una determinante de la recepción de un huésped en un monasterio y es la regla de San Benito, dice: recíbase al huésped como a Cristo en persona. Lo que hacemos es darle al huésped la mayor cantidad posible de acogida, afecto,
una palabra. O sea, son acogedores con los visitantes, ¿no? Es religiosamente obligado. Obligatorio. Bueno, Padre Luis, nos encontramos en el segundo de los 3 claustros que tiene el monasterio de Oseira. Efectivamente. ¿Qué claustro es este? Bueno, estamos ahora mismo en el claustro primitivo del siglo XII, el claustro románico, que en la actualidad... O sea, este claustro se construyó hace más de 8 siglos. 800 años tiene. De suyo tiene 2 áreas, el perímetro interno, que es el perímetro primitivo, porque sufrió un incendio en el siglo XVI, a partir del siglo XVI, y a partir de ese periodo comienza la gran metamorfosis, ¿no? Después del incendio se convierte en renacentista, lo que es el patio, y en el XVII en barroco compostelano, que es lo que vemos ahora mismo. Bueno, hablamos antes de las visitantes que reciben desde hace muchísimos años aquí en el monasterio de Oseira. Sí. Algún ilustre, alguno no lo dirán porque forma parte de la intimidad de las personas, pero hay alguno que sí que se sabe que ha estado aquí muy ilustre. Por ejemplo, el escritor Graham Greene. ¿Usted habrá coincidido con él? ¿Lleva aquí 40 años? Pues efectivamente, recién entradito, fue cuando la primera vez que vino él, y bueno, tuve un gusto de saludarle, hablar con él un poquito, anécdotas. Vino en varias ocasiones, sí, además, varios años, ¿no? Él era amigo de el padre Durán y el padre Durán del padre Damián. Sí. Y esto fue la causa de que viniera varias veces, ¿no? Su presencia aquí era esporádica. El padre Damián, una auténtica institución. Institución absoluta. Absoluta, sí. Es el nombre de, bueno, el gran Marco de Oseira, el padre Damián, ¿no? Y entonces este hombre venía por esta causa, ¿no? Estuvo aquí, pues 2 o 3 veces vino, Graham Greene, y tuve el gusto de hablar con él esporádicamente y circunstancialmente, ¿no? Porque como yo hablo inglés, pues tuve la ocasión de hablar con él, ¿no? Una anécdota muy divertida es que recién entrado, ¿no? Pues había en la hospedería un muchacho escocés que había venido, ¿no? Y sabe que los escoceses tienen, pues, como los gallegos refuerzan el castellano, ¿no? Y me dice Graham Greene, me dice, habla usted mejor inglés que él. Y ustedes que están acostumbrados a la oración y al recogimiento, ¿cómo conviven con, bueno, pues con una visita de esa envergadura, con los conselleiros, supongo que con todos los equipos que acompañan normalmente a los conselleiros, incordiaban mucho? Hay 2 realidades. El incordio es muy subjetivo, ¿no? Efectivamente, este tipo de reuniones, como la de hoy, por ejemplo, ¿no? Pues son ciertamente una ruptura con el ámbito de silencio, soledad, orden, ¿no? Pero si realmente somos conscientes de que no somos un islote en medio del mundo, sino que formamos parte de la sociedad, de la Iglesia y de la espiritualidad, esto hay que aceptarlo como un componente de esa realidad sociológica, histórica y religiosa, ¿no? No podemos negarle a las instituciones civiles, como es la Diputación de Orense, que le cedamos un espacio para esto, que es algo legitimísimo, ¿no? Como se ha hecho otras muchas veces, ¿no? Ni tampoco pues cerrarnos a un evento que suponga una ruptura de un silencio y de una soledad que realmente serían egoísmos y no se ponen en servicio de la Iglesia y del bien de la sociedad. O sea que esto... Pues explicado queda, Padre Luis. Vamos a pasar a otro claustro, porque todavía nos queda uno, que son 3. Bueno, Padre Luis, estamos en uno de los sitios, no sé cómo calificarlo, más emblemático del monasterio. ¿Qué es esto? La sala capitular. Es una sala que técnicamente respondería a una denominación propia, la sala capitular. Este título, un título que preguntan mucho los turistas, ¿a qué viene ese título, no? Capitular viene de capítulo, la sala de reuniones del monasterio que comenzaba siempre la reunión con la lectura de un capítulo de la regla de San Benito, del título de sala del capítulo, sala capitular, ¿no? La pieza es realmente emblemática, es lo que provocó quizás en mí más estupor al encontrarme esto y decir, pero bueno, si he leído montones de enciclopedias de arte y yo no había visto nunca esto. Porque desde el punto de vista artístico, arquitectónico, ¿qué tiene de singular esta Mire, de singular sala? Esta sala es única en Europa. Una particularidad de singularidad que tiene, en España es el primer edificio que incorporó el gótico inglés, que se desmarca incluso del manuelino portugués. La causa de este desmarque es que la única sala capitular de Europa, podríamos decir del mundo, ¿no?, de Europa, disrítmica. ¿Y esto qué significa? La disritmia es una particularidad muy notable porque supone 2 cosas. Una ruptura con una plástica, es la plástica del gótico helicoidal. El gótico helicoidal significa que las columnas llevan una torsión, una retorsión, ¿no?, helicoidal, simétrica, toda ella, ¿no? Es la única sala que aparece la disritmia. Cada helicoide rompe de una manera distinta. Esto es una cosa, ¿no? Es plásticamente una ruptura.
¿Qué significa esto? La ruptura con todo un pensamiento filosófico primitivo. El arte gótico está estructurado plásticamente y estéticamente sobre principios filosóficos aristotélico-pitagóricos. La belleza eterna, perfecta, inmutable. Nada podía producir sensación de inquietud, porque todo tenía que ser perfecto, ¿no? Algo que ordenadísimo. Ordenadísimo y perfecto, ¿no? Sí. Pues bien, nos encontramos en la única sala, diríamos, platónica, donde lo emocional, claro, donde la se impone a lo sensación se impone a lo racional. Bueno, Padre Luis, estamos acabando ya, pero me decía antes que aquí no ven la televisión, ven muy pocas películas, pero hay una película que la imaginación colectiva, el imaginario colectivo asocia siempre con una congregación de monjes, que es El nombre de la rosa. No sé si ha tenido ocasión de leer ese libro, el libro y posteriormente esa película, de esas intrigas que suceden en los monasterios. Acabé tan harto del nombre de la rosa. Porque todo el mundo les preguntaba por el nombre de la rosa, ya supongo. Y ahora ya, en plan divertimento, cuando llevo unos turistas que quiero que vayan deprisa, digo, tengan cuidado que soltamos al monje asesino. ¿Hay pasadizos en Oseira? No. No hay pasadizos. No, porque voy a decir la causa, y es que Oseira, sus 43.000 metros cuadrados, está situada en una plataforma orográfica granítica. Entonces no es imposible hacer agujeros aquí. No hay agujeros. Bueno, pues muchísimas gracias, Padre Luis, por su hospitalidad. Placer, un placer, encantada. Muchas gracias. Don José Rodríguez Carballo, moi boa noite. Boa noite. Moitísimas grazas por atender a V Televisión. Estamos no Mosteiro do Seira, donde acaba de recibir o premio Ourensanía. Nestes momentos é secretario da Congregación para os Institutos da Vida Consagrada e as Sociedades da Vida Apostólica, e tamén arzobispo de Belcastro, pero sigue sendo un home de Lodoselo, a aldea na que naceu, no Concello de Sarreaus. Que queda dese neno que naceu en Lodoselo no ano 53 e que nestes momentos exerce de ministro dentro do Vaticano, para que nos entendan? Bueno, pois quedan moitas cousas. Certamente eu síntome do Lodoselo, porque eu penso, estou convencido que renunciar ás raíces é renunciar á propia identidade. E cuanto máis profundas sexan as raíces, pois máis auténtica é a identidade. E ao mesmo tempo, este premio pois significa simplemente que me teño que comprometer máis para coñecer mellor Ourense, para amar máis a miña terra e para ser, en certo sentido, embaixador da miña terra onde quere que estea. Bueno, somos de Ourense, a única provincia das 4 que ten Galicia que non ten mar, un territorio singular. Que significa ser de Ourense? Ser de Ourense, para min, significa amar a terra, amar, pois, as virtudes que ten a terra. Eu digo sempre que eu son fillo de agricultores, e isto a min axudoume moito na vida. Entonces, o traballo, a solidaridade, a honradez. Eu non quero agora decir que a miña familia fose máis honrada que outras, pero certamente nos povos pequenos vivíase moito a honradez e a cercanía. Despois digo eu que houve dous factores que viñeron un pouquinho a enturbiar eses valores. O primeiro na miña terra foi tal vez o aparcelamento. Curiosamente, eso creou moitas divisións. Na zona da Limia particularmente, ademais. Exacto, porque, bueno, pois na clasificación das leiras... Moitos problemas sociais ocasionou, efectivamente. Houve moitos problemas. E eso creou divisións que para min é o peor que pode suceder. E depois tamén a política. Bueno, pois tamén isto fixo que empezaron os partidos, como é lógico, pois cada un ten as súas propias preferencias, pero o bonito sería que mantendo as propias preferencias, porque isto é normal nunha sociedade democrática, que nos respetásemos todos. E isto a veces, pois, non é fácil. Pero que cree que a política contribúe a dividir a xente? Bueno, tal vez nas aldeas máis que nas cidades. Pero algo diso, polo menos no meu pueblo, pasou. Digo pasou, porque hoxe máis ben toda a sociedade do meu pueblo pois ten un determinado color político e, por tanto, xa non hai esa división. Que color político, Bueno, pois, iso basta ver os resultados das votacións. Elí o alcalde actual, pois, o cual eu aprecio moito, independentemente do color político, porque eu non me defino por un ou por outro, pero, bueno, pois, sí, el sale reelexido
cun número moi alto de votos e el forma parte do PP. Do Partido Popular. Iba a facer esta pregunta despois, pero xa que me dá o pé, casi voulle preguntar agora, porque entre as moitas declaracións que ten feito o Papa Francisco dende que chegou o pontificado, hai unha que chamou a atención tamén cando dixo que el non era de dereitas. Que lle pareceu esa declaración, esa confesión pública do Papa Francisco? Bueno, eu tampouco me considero nin de dereita, nin de izquierda, nin do centro. Eu como sacerdote, como religioso franciscano e agora como bispo, eu teño que ser de todos e para todos. E eu penso que o Papa, bueno, decía nese sentido, pero tamén o decía noutro sentido. El está defendendo pois moitos pobres. De todos os xeitos, aquí en España, polo menos nos últimos anos, asóciase o catolicismo, a Iglesia Católica, ca dereita. Non sei se é unha asociación que non está ben plantexada. Eu diría que non está ben plantexada. Eu creo que na Igrexa hai de todos. Eu teño amigos, moi amigos, non vou nomear ningún agora mesmo, pero que teñen outras opcións políticas distintas as que eu podo contemplar en certos eclesiásticos, e son homes e mulleres de igrexa, profundamente practicantes, e que dan testemunho público cando é necesario de uns valores que para algúns son de dereitas, que para min son evangélicos. Por exemplo, que valor salientaría? A vida, por exemplo. A familia. Por tanto, o matrimonio. En este sentido, atención, que o mesmo Papa está sendo moi claro. O que pasa é que moitas veces eu penso que os papas interpretaselle de acordo ca música que un quere oír. Falamos destas mensaxes do Papa que dende fora da sensación de que teñen un tono distinto, que non adoitaba ser habitual nas mensaxes e na comunicación pública dos anteriores pontífices. É así ou é unha cuestión de forma e no fondo non hai tantas diferencias cos antecesores? Bueno, certamente é un modo distinto de aproximarse ás verdades, diría, de sempre. Modo distinto, porque este Papa é pastor. El, no Xoves Santo pasado, na primeira misa de Xoves Santo que presidiu, el pediu aos bispos de todo o mundo que tuvesen olor a oveja, para decir a expresión exacta. Eu penso que este Papa cheira a ovella. Por qué? Porque el está cerca do povo, estuvo sempre. El é un pastor, el non é un intelectual no sentido de un home abstracto, un home que non pisa terra. El coñece a realidade e por iso está chegando moito a xente, porque fala a linguaxe da xente. Que falan as persoas. E entonces todo o mundo entende. A linguaxe era distinta, vostede matizaba antes esa diferencia entre dereitas e esquerdas, que non ten que ver exactamente ca diferencia que podemos facernos, pero quería preguntarlle se con este Papa, co Papa Francisco, a Igrexa Católica é máis progresista do que era hasta agora. A mí non me gusta estas catalogacións progresista ou retrógrada. Eu que sí quero suliñar é que é unha igrexa moito máis perto do povo, é unha igrexa que nos leva ao Evangelio, é unha igrexa que chega máis a xente. Por progresismo entendemos eso, certamente. Pero que non esperemos que este Papa cambie a doctrina. Porque, vamos a decirlo, o Papa ten que obedecer tamén ao Evangelio. Vostede dixo nestes últimos tempos que a Igrexa Católica está entrando nunha nova primavera. Estaba en inverno antes? Bueno, pois en certas situacións podemos decir que sí. Pero entón a mí me gustaríame aquí facer unha paréntese. O inverno é tal vez a estación do ano máis fecunda. Aparentemente é morte. Non hai follas, non hai flores, non hai froitos.
pero no inverno, eu que son fillo de labrador, podo dicilo, é cando a natureza cultiva as raíces. E sen o inverno non pode haber primavera, non pode haber verán, non pode haber outono. Por tanto, eu admito que a Igrexa estuvese no inverno, nese sentido de fecundidade e profundidade. O fenómeno, chamorlle así, dun Papa Francisco non apareceu por aparecer. Se ve que nese inverno que chamamos, en que vivía a Igrexa, se estaba realmente madurando esta primavera. E esa nova linguaxe que está practicando o Papa, como está encaixando no Vaticano, entre a curia? O Papa ten sido moi claro tamén con cousas que non estaban funcionando ben dentro da curia, e hai quen di, xente que coñece ben como se moven as cousas dentro do Vaticano, que hai xente que está sendo moi reticente a estes novos tempos, a esta nova linguaxe. Mire, no Vaticano vivimos persoas de moitas distintas sensibilidades. Certamente este Papa vai ser enxuiciado de modo moi distinto por uns e por outros, como foron os precedentes. Nadie pode pensar en un Xoán 23, que agora vai ser canonizado, sobre o cual eu, por exemplo, teño unha admiración moi grande, pois que foi aplaudido por todos. Todo o contrario, el tamén foi criticado por convocar un concilio. Pablo VI, para min, foi un dos maiores pontífices da Igrexa, porque el sufriu moito. Precisamente, o Papa Xoán 23 abriu a porta, pero quen sufriu as consecuencias desa apertura foi Pablo VI. Eu mesmo podemos decir o Papa Bento XVI. Eu admiro moito o Papa Bento XVI, porque el foi un home intransixente con moitos aspectos na Igrexa. Por exemplo, a pedofilia. E foi moi claro no seu ensinamento. E tuvo que sufrir moito a consecuencia desto. Por tanto, este Papa tamén lle vai, espéranselle, momentos difíciles. E ele é consciente. A veces, pois, falando así moi informalmente, ele é consciente que tamén vai ter oposición dentro da curia romana. Chama a atención que dentro desa relación que acaba de facer dos papas máis recentes non aparece Xoán Pablo II. Bueno, Xoán Paulo II non apareceu porque el aparentemente, non aparentemente, el foi o Papa popular dos grandes viaxes, das grandes multitudes. Eu diría que o Papa Xoán Paulo II, que tamén vai ser canonizado agora, pois foi un gran Papa, non cabe dúbida, e non só por os anos de pontificado, que foron moitos, senón por a apertura, por exemplo, do oeste europeo. Bueno, vostede franciscano, foi un dos primeiros nomeamentos do Papa Francisco nunha institución cargada de simbolismo como é a Iglesia Católica. Eu non sei se ten a sensación de que con este pontífice as órdenes religiosas, como os franciscanos ou os xesuítas, el mesmo é xesuíta, están chamados a recuperar o papel que o mellor con Xoán Pablo II perderan en favor de movementos religiosos máis modernos e máis conservadores para moitos, por exemplo, o Opus Dei. Bueno, eu partirei desta afirmación que para min é unha convicción total, que na Igrexa temos lugar todos. Sí, pero que... E o que crea que só hai lugar para él, equivócase. Voulle contar unha anécdota. Nun determinado sino, eu coincidín con un fundador de un determinado movimento, que por discreción non vou a decir, e entón, pois na conversación, viña fora, ahora somos nós, eu case estuve a decir, máis ben podías decir, ahora son eu, pero el usaba o nós. E entón eu, simplemente, cando xa, a verdad, me cansei un pouquiño de escutar isto, pois dixenlle, mira, cando teñas 800 anos, como teño eu hoxe, vámonos a sentar e vamos a falar. Eu creo que non é verdade, en absoluto, que as chamadas órdenes ou congregacións históricas, para algúns chamadas tradicionais que non ten nada que ver, pois perderan o seu dinamismo. É verdade que no pontificado de Xoán Paulo II naceron moitos movimentos e tuveron certamente un desarrollo importante, pero equivócase quen pensa que só el pode salvar a Igrexa. Non. Necesitamos todos. E é un momento de sumar,
non de restar, e de respetarnos nas diferencias. Bueno, pois entre as iniciativas novidosas do Papa, dentro esa política de xestos que está chamando tanto a atención, está esa famosa enquisa a través da cal, bueno, pois quere testar cal é a sensibilidade dos católicos do mundo con respecto a determinados asuntos. Entraremos no fondo da enquisa enseguida, pero supoño que para moita xente que forma parte da curia isto é inexplicable, que o Papa decida consultar directamente os fieis, ou non? Pode ser que para moitos isto sexa unha novidade, pero eu diría que é unha novidade tan bella como o Evangelio. O primeiro que usou na Igrexa, por así decir, para entendernos as enquisas, foi o mesmo Xesús. El preguntoulle aos discípulos: quen diz a xente que son eu? Entonces, bueno, eu penso que este é un gran acerto. Eu non sei o que pensarán outros, eu digo o que penso eu. Eu creo que temos que escoitar directamente a xente. Temos que a Igrexa ten que baixar á rúa e falar ca xente, falar da xente despois de falar ca xente. Agardan sorpresas nesa enquisa? O sea, teñen a sensación de que poden descubrir cousas que o mellor non estaban moi presentes ata o de agora nas decisións da Igrexa? Eu máis que sorpresas, penso que pode haber subrayados importantes que ten que ter en conta a Igrexa. Eu penso que hai moitos pastores que xa coñecen, a grande maioría dos pastores coñecen a realidade da Iglesia, pero esta enquisa pode nos levar a poñer acentos onde non se puñan. Porque ao mellor nós pensamos que o acento estaba neste aspecto e descubrimos que o acento hai que poñerlo noutro aspecto. Isto sí que podrá ser novedoso e isto será moi importante para a pastoral e para a evangelización da Igrexa. Tens algunha idea de por onde poden ir eses acentos? Onde estaban os acentos e onde poden estar en realidade? Pois neste momento a verdad que non... Pero, por exemplo, bueno, pois, o mellor habrá que pensar a unha pastoral distinta cos divorciados. Bueno, habrá que pensar a unha pastoral distinta con grupos ben determinados, como poden ser, o que sei eu, os homosexuales. Habrá que pensar a darlle a importancia que teñen que ter as mulleres na Igrexa. Non que vai a cambiar o fundamental, porque fixose moito ruido, por exemplo. Claro, pero é normal que se fixera ruido, porque non é normal que o Papa fale desto, non? Con certa claridade. Fixose moito ruido ca respostas que o Papa deu pero seguro que no avión. Seguro que non lle sorprendeu que se fixera ruido con esas respostas, non? Non lle sorprendeu. Pero é curioso, el respondendo no avión cando viña do Brasil sobre algunhas preguntas moi concretas, non fixo outra cousa que repetir o que diu o catecismo da Igrexa Católica. O que pasa é que moitas veces pode pasar o seguinte: ou que non se coñecen os documentos da Igrexa, ou que os mismos clérigos, que aquí é o noso mea culpa, non teñamos en conta eses documentos e sigamos repetindo fórmulas que ao mellor pois está un poquinho pasado. Claro, pois voulle pedir que sexa tan directo como foi o Papa Francisco nese avión sobre asuntos concretos que poden condicionar a vida dos católicos, que se recoñecen como tales, que exercen como tales e que queren vivir a súa cotidianeidade de acordo cas normas católicas. Por exemplo, cree que as parellas, as familias católicas non deben recurrir ao control de natalidade? Eu creo que a familia ten que estar aberta á vida. E non pode ser egoísta, porque eu creo que moito control de natalidade é debido a unha concepción egoística da vida. Entonces, por exemplo, moitas parexas xovens non pensan a fillos. Bueno, xa os teremos cando, e ao mellor chegan tarde, despois viven angustiadas. Isto coñecémolo moitos sacerdotes. Bueno, entre un extremo e o outro, quero dicir, que sin control de natalidade un pode encontrarse con moitos fillos que ao mellor non pode atender tamén, non? Eu creo, sinceramente, que a familia ten que estar aberta á vida, e segundo, que ten que asumir a responsabilidade, a paternidade responsable, que se dice, a maternidade responsable. Por tanto, tamén teñen que pensar a hora de educalos e a hora de darlle un futuro digno. Desde aí,
habrá que ter en conta a doutrina da Iglesia e ao mesmo tempo esa realidade da paternidade responsable que sempre asumiu a Iglesia. Equivocas a Iglesia cando di que os divorciados non poden comulgar? Vamos a ver, eu creo que non se equivoca. Creo que non se equivoca. Porque, naturalmente, para nós o matrimonio é de por vida. Un pode aceptar ou non eso. Na cultura do provisorio, isto hoxe soa a herexía. Eu sei non. Fire os ouvidos e moitas sensibilidades. Pero para nós o matrimonio é definitivo. Isto non impide... Excepto cando anula a rota, non? Bueno, anula despois dun proceso moi largo, que a xente a veces xulga moi así polas boas, como se houbera intereses, como se houbera diñeiro por medio. Podo decir do pouco que eu coñezo algún matrimonio que foi anulado, pero había motivos obxectivos. Pero non te chaman a atención algunhas anulacións de, non vamos a poner nomes, de personaxes famosos? Si, pode chamar pola rapidez, pero non polo fundamento, porque eu estou convencido que hai moitos máis matrimonios nulos dos que se pensa. O celibato é innegociable? Non é innegociable. O celibato é unha norma eclesiástica, pódese cambiar mañá. E usted está a favor de que se cambie? Non para os religiosos, eu fui un religioso, agora obispo, os religiosos sempre optamos por o celibato libremente, o voto de castidade. Por tanto, na vida religiosa isto non é argumento. Na vida dos sacerdotes, pois houve épocas en que na Igrexa Católica latina había sacerdotes casados. Aínda hoxe, que isto non saben moitos católicos, nas iglesias católicas orientales hai sacerdotes casados. No rito latino, hoxe, vai da man o sacerdocio co celibato. Eu diría que, bueno, esta é unha situación que hai que estudiar, pero eu quixera chamar a atención sobre unha cousa. Moitas veces dícese que o celibato é a causa de que haxa poucas vocacións. É falso. Falso totalmente. Eu coñezco moito a Igrexa Ortodoxa, onde os curas se poden casar. A máis grande parte dos sacerdotes son casados. E teñen problemas tamén. E teñen problemas moi gorros de vocacións. Eu coñezo algunhas confesións, diríamos, para entendernos, protestantes, onde incluso as mulleres son ordenadas sacerdotes. Teñen un problema moi serio, peor que o noso. Hai outra cousa que tamén quero neste momento aproveitar para decirla. Moitas veces ponse a pedofilia moi relacionada co celibato. Bueno, pois isto é falta de información. Primeiro, que haxa sacerdotes pedófilos, bueno, pois é unha tristeza, é un pecado gravísimo, E un delito. E vou decir agora, é un delito gravísimo, e punto. Por tanto, hai que condenalo totalmente. Pero olvidamos unha cousa. Se vamos ás estadísticas, o máis grande número de abusos cométense na familia, non son célibes. O segundo grupo, non vou a nomealos por non ofender a nadie, pero hai que pensar que, según os estudios que se realizaron, os abusos de clérigos están no cuarto grupo de risco. Curiosamente, hai moitos máis abusos, según as estadísticas, na Igrexa protestante que na Igrexa católica. Entón, aquí habría que, levaríanos moi a fondo, ver por que se insiste tanto nesto. Repito, tolerancia, cero. Delito gravísimo, pecado mortal o máximo, pero non hai que poñelo da man do celibato. Por tanto, voltando ao origen da pregunta, eu simplemente creo que isto é revisable. Eu penso que en algunhas circunstancias o mellor isto pode ser viable,
pero non quere decir que isto resolva os grandes problemas. Bueno, resolverá algún problema individual de xente que quere tomar unha decisión distinta. Outro gran asunto, por que a Igrexa Católica sigue reservando un papel secundario á muller? Bueno, o Papa, nesa entrevista que fixemos referencia antes, dixo que había que facer unha teoloxía da muller, que falta isto. E eu solo lle decir ás mulleres, cando falo, sobre todo as religiosas, que a culpa teñen as mulleres. Que raro, sempre temos a culpa as mulleres. Claro, que... No, en que sentido? Que son as mulleres as que teñen que facer a teoloxía da muller. Tendo en conta dúas cousas. O dato revelado, porque é a fonte de toda a teoloxía, e a tradición, a gran tradición con mayúscula da Igrexa. Pero por que ese medo da Igrexa ás mulleres? Si se me permite a expresión de medo, Bueno, que funciona mal? O sea, que ten funcionado mal na aceptación da muller como o 50% da poboación do mundo? Vou a recoñecer que na Igrexa pode haber, en moitos, un gran clericalismo. Que iso vai unido necesariamente ao predominio do home sobre a muller. O que eu non estou de acordo é pensar que, para ser iguales, temos que facer todos a mesma cousa, non? Aquí hai que diferenciar os dons que ten cada un. E eu creo que o papel da muller é un papel primordial na Igrexa. Nos basta pensar a importancia que se lle dá na Igrexa á Virxe María. Muller, xudía, nunha cultura onde a muller estaba totalmente despreciada. A Igrexa sempre valorou moitísimo. E con ela, pois, outras moitas mulleres. O que pasa é que neste momento, pois, pénsase que a Igrexa discrimina a muller sencillamente porque non as ordena sacerdotes. Bueno, pois... Bueno, nin están nos órganos de dirección da Iglesia, digamos, non? Bueno, porque os órganos de dirección están moito na potestas, que se chama xurídicamente, e esta vai ligada á ordenación sacerdotal. Pero, por exemplo, no dicasterio que traballo eu, pois hai moitas mulleres. Hai leigas, hai consagradas e hai religiosas. E eu estou contentísimo delas. A miña sotosecretaria, pois é unha muller e ten unha responsabilidade importante no dicasterio. E eu creo que a Igrexa necesita da muller. Outra cousa é a ordenación sacerdotal, que eu, sinceramente, creo que non se dará de momento. Da muller. No, eu penso en profundidade iso porque o Evangelio non nos dá pé para iso. E nós temos que obedecer ao Evangelio. A Igrexa non pode ir ca moda. Eu aprendín Pero ca moda que quere decir? Que o papel que lle reserva a actualidade ou presente a muller é unha moda? Bueno, tal vez aquí habría que distinguir moito entre o papel da muller e a ideoloxía que moitas veces está debaixo disso. Eu, sinceramente, penso que a Igrexa neste momento, pero mirando ao futuro, non lle concederá ordenación porque non pode. Este é a miña visión e así a deixo claramente exposta. Porque Xesús, podendo ordenar mulleres, non as ordenou. Cando eu digo moda, non quero decir que o papel da muller sexa unha moda. Non, absolutamente. O que pasa é que as ideoloxías son de moda. Eu aprendín un proverbio en Asia que repito moito. Cásate ca moda e pronto quedarás viudo. Porque o que hoxe é, mañá non é. Mañá deixa de ser. Entón, habría que estar cambiando. Hai cousas que a Igrexa non pode. Eu non sei se cando fala de ideoloxía, cando falamos deste asunto, por exemplo, que está pensando no feminismo, en que está pensando? É que non... Tampouco eu atacaría para nada o feminismo, eu non entro nesas cousas, pero certamente en certas reivindicacións, eu non entro nun fenómeno feminista no seu conxunto, porque imagino, eu non é que siga demasiado, pero imagino que ten moitas reivindicacións auténticas, boas, pero nalgúnas delas en concreto, como por exemplo dentro da Igrexa, que hai mulleres que queren a ordenación sacerdotal. Para min é pura ideoloxía. Mulleres e homes. Sí. Mulleres e homes. Bueno, pero referíame á ordenación sacerdotal de mulleres.
Bueno, levamos a un rato, non quero cansar o padre Carballo, pero sí que hai algún asunto máis que quería comentar con vostede. Bueno, estamos en Oseira, estamos en Galicia, en España, e hai un certo debate sobre o papel que ten que xogar a Igrexa Católica no Estado. Un Estado aconfesional, pero con unha presencia e uns certos privilexios concedidos históricamente á Igrexa Católica. Onte mesmo un periódico editado en Madrid publicaba unha enquisa na que parece que se reflexaba que unha porcentaxe importante dos españois quererían que a Igrexa se retirara de algúns estamentos que nestes momentos ocupa. Comprende vostede cando os ateos e os agnósticos, os laicos, consideran que a Igrexa Católica está demasiado presente na organización do Estado e que ten demasiados privilexios? Por exemplo, a pregunta ahora como bon gallego, ya fago eu, onde está demasiado presente? Por exemplo, na educación. Absolutamente. O Estado debería estar moi agradecido á Igrexa polo que fai pola educación. Que hoxe se fechen todas as escolas católicas. Quantos rapaces quedarían na rúa? E ademais, eu vexo ben que o Estado pois promocione a educación, pero con respecto a todas as posturas. Eu penso que hoxe nas escolas religiosas, polo menos as que eu coñezo, son moi profundamente respetuosas con moitas ideas que non teñen nada que ver ca Igrexa. A nadie se lle obliga a ir á clase de religión. A nadie. Non se lle obliga, pero porque uns rapaces vayan á clase de religión, outros teñen que inventarse unha asignatura, digamos. Bueno, porque hai que respetar os que queiran ir. Aquí todo pero non sería depende. máis lógico que a religión se dera fora dos colexios, fora do horario lectivo, digamos, que son poucas horas. Esa é unha concepción, ao meu modo de ver, eu respeto quen pensa o contrario. Esa é unha concepción de que a religión é unha cousa solo interna, interior e persoal. Non, a religión sempre tuvo un papel social e debe o seguir tendo. Isto non quere decir que sean privilexios. Por exemplo, vamos a ver, hoxe Cáritas. Por que non se pide que se retire Cáritas? Porque quedarían moitos centos de miles de xente sin comer. Bueno, pois aí temos un papel importantísimo. Cáritas é un gran exemplo nos últimos tempos. É certo que Cáritas está como consecuencia da crise económica, pero, por exemplo, entre os privilexios, a Iglesia, por exemplo, en España non paga nin IBI nin IVA. A vostede parecelle ben isto? Se son edificios para ben da sociedade, pareceme ben, como non pagan outros edificios para a sociedade, pero despois, onde hai explotacións económicas, pagan como todo veciño. E iso é xusto e debe ser. Pero se está ao servicio, por que un albergue para transeúntes, como podemos ter nós en Santiago, ten que pagar impuestos? Se nos, aí non se gana nada, todo o contrario. Son espacios nos que nos poñemos moito diñeiro, moito. Nos, por exemplo, franciscanos en Santiago, levamos probablemente máis de 50 anos con unha obra social Xoán 23. A min sería injusto totalmente que por esa parte do convento de San Francisco houbera que pagar impostos, porque está ao servicio dos máis pobres. Terminaríamos cerrando. Entonces, sería doble. En cambio, temos a explotación do hotel, que paga impostos como cualquiera. Xa para rematar, vai vir o Papa o ano vindeiro a Galicia? Hai ese gran aniversario, 800 anos da peregrinación de San Francisco a Compostela. A excusa é perfecta. A pregunta do millón, pero eu non teño a resposta. A resposta ten o Papa. Estamos facendo todo o posible, todo o posible. E isto faino o arzobispado, que é o primeiro que ten nas súas mans a invitación ao Papa. Faino a Xunta de Galicia. O presidente está moi interesado. Estiveron en Asís o presidente da Xunta este verán, non? E eu, pola miña pequena parte, tamén non estou facendo o que podo. Teño que decir que o Papa, pois, acolleu nun principio moi positivamente a idea. Naturalmente, as cousas complícanse. E pode ser que, bueno, pois, que se intente poñer xunto algún viaxe máis. Eu non excluo para nada que o Papa veña. Que sexa precisamente no 14, que sería o ideal, pois
bueno... Estáse complicando. Estáse complicando, sí. Porque tamén, bueno, nos 15 hai outros acontecimentos en España que poderían meterse xuntos. Para min, isto non sería importante que sexa no 14 ou no 15, o importante que veña. E no 15 ainda estaremos vivindo o 8º centenario da peregrinación de San Francisco, entón non hai problema. De todos os supoño que un papa argentino, a pouco que bucee no seu árbol xenealóxico, seguro que aparece algún galego que estivo por aquí, bueno, non? Este papa... Moi italiano, de origen italiano. Máis ben ten antepasados italianos, pero el ama moito, pois, España. Que coñece de Galicia? Seguro que tivo ocasión vostede de compartir alguna impresión. Galicia coñece pouco. Coñece pouco, pero bueno, el coñece moito o Camiño de Santiago, aínda que non o fixo nunca, el coñece Santiago, por suposto, mismo Ourense, el coñece que a cidade é coñecida polas burgas, que temos unha ponte romana importante, que temos unha catedral moi bonita, el coñece, eu vi falar do pórtico do Paraíso, da catedral, e de outras cousas, por tanto, el coñece. Pero hai que recoñecer que nunca estuvo e que por eso esperamos, queremos e desexamos e faremos todo o posible para que venga. Bueno, levará unhas castañas para celebrar o San Martiño con el, non? Bueno, pois non pensaba levar as castañas, pero é mellor que as viña a tomar en la Galicia. Que as viña a tomar, efectivamente. Padre Rodríguez Carballo, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite, por atender a chamada de V Televisión. Gracias. Graciñas. Un objeto. ¿Sabe qué es esto? Lo que hacen en Irak con esto. Una acusación. Porque usted generó 150.000 inocentes muertos. Y una pregunta. Y la pregunta es, ¿usted tiene miedo? ¿A quién a usted? Hoy en Vía V el difícil día de Rodrigo Rato en Cataluña. Que nos vemos en el infierno.